Moi bo día a todos e a todas. Vou ir xa imos ir comezando xa este webinario da Oficina Económica de Galicia, mentras vai entrando todas as persoas asistentes a esta xornada. Vou aproveitar para trasladarvos unha serie de recomendacións e para darvos a benvida a este webinario. Hoxe falaremos sobre o novo regulamento Verifactu, que será obrigatorio a partir de 2026. Sen máis, voulle dar xa paso a Mónica Pena, da Oficina Económica, que vai presentar brevemente os servizos gratuítos que tedes as empresas a vosa disposición. E despois continuará Antonio Monteagudo, da empresa Innova, experto colaborador da Oficina Económica de Galicia. Comezamos, como vos dicía, con Mónica. Benvida. Buenos días y muchas gracias. Bienvenidos a todos a este webinario organizado por la Oficina Económica de Galicia y muchas gracias por acompañarnos hoy en una sesión que me parece especialmente importante para el tejido empresarial gallego. El título del encuentro, ¿está tu empresa lista para el reglamento Verifactur? No es casual. El nuevo marco legal en materia de facturación electrónica va a suponer un cambio significativo en los procesos administrativos y tecnológicos de muchas empresas y por eso desde el IGAPE y desde la Oficina Económica queremos ayudaros a anticiparos, a entender bien el reglamento y sobre todo a estar preparados. La Oficina Económica de Galicia, que ya lo sabéis, yo creo que todos, pero bueno, por recordar, nace precisamente con este objetivo de ofrecer a las empresas gallegas tanto información como asesoramiento, acompañamiento y también herramientas útiles para afrontar los retos del día a día y también para aprovechar nuevas oportunidades. Entre nuestros servicios más destacados están el de asesoramiento y acompañamiento personalizado para las empresas y emprendedores, tanto en la puesta en marcha de un proyecto como en su crecimiento, como en la internacionalización de una empresa. Y luego uno de los servicios más importantes es el que tenemos a disposición de todas las empresas a más de 90 colaboradores externos que prestan servicios de asesoramiento en diferentes ámbitos, que son de especial interés para la empresa, como innovación, competitividad, industria o energía, con los que queremos dar respuesta a las necesidades reales que tienen las empresas. Estos servicios los podéis solicitar de manera inmediata. Si queréis al acabar este webinar, podéis solicitar cualquiera de nuestros servicios accediendo a nuestra página web oficinaeconomicagalicia.sunta.gal. Dentro de la pestaña de asesoramiento ahí tenéis todos los que hay y ahí los podéis solicitar directamente. O podéis llamar al 981 51 51 o enviar un correo electrónico a oficinaeconomicagalicia@sunta.gal. Y hablando de necesidades reales, el reglamento Verifactum es sin duda una de las novedades normativas más relevantes que las empresas tenéis que tener en estos momentos en el radar. Y para abordar esta cuestión con el detalle y con la claridad que se merece, pues tenemos con nosotros hoy a Antonio Monteagudo, que es uno de nuestros asesores expertos colaboradores. Y ya no os entretengo más y más ya le doy paso a Antonio para que nos pueda contar. Y si tenéis algún tipo de consulta o lo que sea, la podéis dejar e intentaremos después atenderla todas, no al final de la charla, pero sí luego con posterioridad enviarlas. Muchísimas gracias por vuestra atención y damos paso ya a nuestro ponente. Muchas gracias, Mónica. Pues vamos a dar, he compartido la presentación. ¿Sí? ¿La veis ya? Sí, sí, Perfecto. perfecto, Antonio. Pois bos días a todos e todas, moitas gracias por asistir a este novo webinar da Oficina Económica de Galicia, no que hoxe imos falar fundamentalmente de Verifactu, as súas implicacións para as empresas e autónomos. Antes de nada comenzar a dicirlles, porque van a preguntar, que esta presentación e a grabación do webinar faráselle chegar a todas as persoas participantes nos próximos días, vale? A grabación e a presentación que se utilice o que eu utilice, de acordo? E xa dando comezo, para non perder máis tempo, pois a relación das empresas e as persoas autónomas coa administración pública a todos os niveis, Unión Europea, España, Xunta, Concellos, e a Axencia Española de Administración Tributaria, vale, Facenda para todos,
foi evolucionando de forma acelerada nos últimos 10 anos. Por exemplo, coa Lei 39 de 2015 do 1 de outubro de procedemento administrativo común das administracións públicas, na cal se establece a obrigatoriedade de relacionarse a través de medios electrónicos coas administracións para a realización de calquera trámite dun procedimento administrativo. Ou mesmo antes, se tomamos a lei do ano 2007 de medidas de impulso da sociedade da información. Así, foronse sucedendo diversas actuacións encamilladas á modernización e á procura dunha relación máis eficiente, máis transparente, máis áxil entre empresas e administración pública, vale? Posteriormente á lei do 2015, temos no ano 2017, xurdiu a de subministración inmediata de información, xa máis vinculada con Facenda, vale, que é un sistema de levanza de libros, rexistro do imposto sobre o valor engadido a través da sede electrónica da Axencia Tributaria, mediante a subministración case inmediata dos rexistros de facturación. Por que case inmediata? Porque existe uns días, vale, un prazo curto para facelo. Deste xeito, a subministración inmediata de información permite chegar ao momento do rexistro da contabilización das facturas ou de realización efectiva da operación económica, que subxace as mesmas. Pero este sistema só é obrigatorio, pois, nalgúns casos para grandes empresas ou para os registrados no REDEME, no Rexistro de Devolución Mensual do IVA. Vale, como introducción, todo isto que vos acabo de decir como contexto, e xa vinculado máis directamente con Verifactu, temos, entrando xa no obxecto deste webinar, no ano 21, promulgouse a Lei 11/2021 do 9 de xullo, conhecida como a Lei Antifraude, e na cal xa se introduce, aínda que a palabra exacta non aparece explícitamente no seu marco normativo, a base legal para Verifactu. Por outra banda, temos a lei coñecida como Lei Crea e Crece, do ano 2022, na que se establece que todas as empresas e persoas autónomas que facturen a outras empresas e persoas autónomas deben contar cun sistema de facturación electrónica, é dicir, establézase a obrigación da facturación electrónica en relacións B2B. Despois veremos a diferencia, de acordo, entre Verifactu e a facturación electrónica B2B. Entón, o concepto de Verifactu é o nome que a Administración Tributaria deu ao sistema técnico derivado da modificación do artigo 29.2j da Lei Xeral Tributaria, que introduce a obrigación de contar con sistemas informáticos que garantan a integridade, a conservación e a rastrexabilidade das facturas. E onde se desenvolve legalmente ese concepto? Pois ese concepto desenvólvese no Real Decreto 1007/2023 do 5 de decembro, coñecido como Regulamento Verifactu, no que se establece que os obrigados tributarios aos que se refire o artigo 3 de dito reglamento deben ter operativos sistemas informáticos de facturación, máis coñecidos como SIF, adaptados ás características e requisitos que se establecen nese regulamento e na súa normativa de desenvolvemento. De acordo? Na data sinalada que veremos despois, que xa falaremos das datas que son obligatorias ter en marcha eses SIF, eses sistemas informáticos de facturación, vale? Entón, cales son eses requisitos que deben cumprir os sistemas informáticos de facturación? Pois deben garantir a integridade, a conservación, a accesibilidade, a lexibilidade, a rastrexabilidade e inalterabilidade dos rexistros de facturación creados. É dicir, que cada vez que xeremos un rexistro de facturación que non se poida modificar. De acordo? Entón, como se establece no artigo 15 dese Real Decreto 1007, debe existir a posibilidade de remisión, ademais, de remisión dos rexistros de facturación xerados á Administración Tributaria. Importante destacar, posibilidade, non obrigación. De acordo? Que isto é unha das cousas ou dos aspectos que máis se deben ter en conta. Máis adiante volverei a entrar neste aspecto, vale? E así, en relación a esa posibilidade non obrigación, nace a denominación sistema Verifactu,
é sistema non verifactu ou sistema de emisión de facturas non verificables. De acordo? Ben, chegados a este punto, que son os sistemas de emisión de facturas verificables ou sistemas verifactu? Aínda que verifactu é só unha das dúas modalidades por medio das que se pode cumprir coa normativa de sistemas de facturación, como remato de comentar na diapositiva anterior, en xeral, o termo verifactu emprégase como expresión coloquial para referirse aos requisitos que deben adoptar os sistemas e programas informáticos ou electrónicos que soportan os procesos de facturación de empresas e profesionais e a estandarización de formato dos rexistros de facturación, de acordo? Que serían os SIF e os RRSIF, vale? É dicir, que os rexistros de facturación teñen que cumprir uns requisitos, de acordo? Verifacto na práctica, que supón verifacto na práctica? Na práctica supón que no noso sistema informático de facturación imos emitir unha factura, ou emitir unha factura xérase un arquivo XML que se envía á Axencia Tributaria. Simultaneamente a Axencia Tributaria envíanos unha información, neste caso será un código QR e un código alfanumérico. Ese código QR vaise incluir simultaneamente cando se fai a impresión da factura no cabeceiro da factura. Non é obrigatorio se a factura é electrónica, de acordo? Se a factura é electrónica, con a factura electrónica, non é obligatorio que leve ese QR. Pode levalo? Sí, pero non é obligatorio. Que deste xeito, que vai provocar ou levará asociado que se ese sistema de información de facturación que inclúa ese QR na factura expedida, a lectura, por exemplo, con un teléfono móvil, permite a quen recibe dita factura remitir facilmente certos datos da mesma á Axencia Tributaria para o seu posible contraste cos datos remitidos pola empresa cando fixo a factura, vale? Ou unha comprobación posterior. De feito, Facenda recolle expresamente esta posibilidade de remisión de información por parte do receptor da factura no artigo 17 do Real Decreto 1007. E indica literal que a Axencia Estatal de Administración Tributaria poderá utilizar a información proporcionada polo receptor da factura para o exercicio das súas competencias para a aplicación dos tributos. A bo entendedor, poucas palabras, di o refrán. Ben, entón, a primeira decisión que debemos tomar é que modalidades escollemos. Sabemos, xa vos dixen que temos dúas: verifactu, sistemas de emisión de facturas verificables, ou sistemas de emisión de facturas non verificables. Unha empresa podes adherir a verifactu cando desexe. Unha vez adherida a esta modalidade, debe permanecer polo menos ata finalizar o ano natural. Se se inicia o ano natural como sistema de emisión de facturas non verificables, en calquera momento se pode solicitar o cambio a verifactu, pero debe permanecer nesta modalidade como mínimo ata fin do ano natural. Entón, unha das primeiras decisións a tomar será que modalidade queremos seguir, vale? A de sistema de emisión de facturas verificables ou a de sistemas de emisión de facturas non verificables. E como podemos cumprir coa lei e o regulamento verifactu? Outra vez, resumindo moito, de acordo, segundo o artigo 7 do Real Decreto 1007, en canto aos recursos informáticos necesarios para cumprir as obrigas establecidas en dita lei no regulamento, temos dúas opcións, de acordo? Primeira opción, dispoñer dun sistema informático que cumpra os requisitos establecidos na Lei 58/2003 de Xeral Tributaria e o regulamento, que, como veremos máis adiante, todos os produtores e distribuidores de software teñen ata o 28 de xullo deste ano para ofrecer versións adaptadas a verifactu. Segunda opción,
A segunda opción sería utilizar a aplicación informática que a tal efecto desenvolverá a Administración Tributaria. É dicir, Facenda porá a nosa disposición un sistema de facturación que cumprirá os requisitos establecidos para ser Verifactu. Xa vos adianto que esta opción será válida, por exemplo, para empresas e autónomos cun volume de facturación baixo. É dicir, que emitan poucas facturas ao longo do ano. Si, se emitimos moitas facturas non vai ser un sistema que sea axeitado. Vale? Se optamos por utilizar sistemas informáticos de terceiros, véase empresas de software, hai centos, suporá que estes sistemas terán que ter a posibilidade de comunicarse con Facenda. Volvemos ao mesmo. Posibilidade, non obrigatoriedade. Posibilidade. De acordo? Ou posibilidade de enviar ou... Bueno, a ver, si teñen que ter, teñen que conectarse obrigatoriamente. É dicir, a posibilidade de conectarse ten que existir sempre, vale? Despois ti decides as dúas opcións que falamos, vale? A posibilidade de enviar ou remitir eses registros con posterioridade. De acordo? Na tabla que podedes ver nesta diapositiva, poñemos varios exemplos de software de facturación, vale, que compren con Verifactu. A grande maioría son de pago, sí? Aí tendes os costes mensuais. Aínda que existe algunha opción gratuita, sí? Sen esquecer a alternativa que nos vai facilitar a Axencia Tributaria, Facenda, claro, vale? Pero obviamente con funcionalidades limitadas, as gratuitas, sí? Xa será iso cuestión de cada persoa buscar, probar, elixir a opción que máis lle conveña en cada caso, de acordo? En canto ás diferencias chave entre unha factura simplificada e unha factura completa, comprender esas particularidades de cada documento tamén é algo importante para saber como emitir facturas con Verifactu en cada situación. Sí, aquí tendes unha tabla resumen brevemente, que resume así moi brevemente as principais diferencias, de acordo? Todos sabemos que é unha factura simplificada, sí, que estas facturas son as que levarán ese código QR, sí ou sí. Sí, as facturas completas, si son unhas operacións entre empresas e autónomos, sí que xa vai ter que, non vai ter que levar o código QR, pero sí vai a ter que ir firmada digitalmente. Sí, os datos de cliente na factura simplificada non son obligatorios, na factura completa sí que son obligatorios. A firma electrónica non requerida na B2B, sí, o que acabo de decir. Desegregación do IBE, basta con indicar o tipo impositivo aplicado, non fai falta recoller, de acordo? Ese tipo de aspectos son importantes coñecer, vale? Entón, ahora, volvendo ao principio que decía, toda na normativa esa que vimos como marco, sí? Falábamos de diversas leis e falábamos de facturación electrónica, falábamos da lei 1822 de lei Crea e Crece, mas introducindo unha novidade importante, introducía esa lei, que era que establece a obrigatoriedade da factura electrónica entre empresas e autónomos. Aínda non, todos tranquilos e todas tranquilas. Aínda non é obrigatorio, pero vai non ser obrigatorio. Vai ser obrigatorio, vale? Entón, no punto no que estamos hoxe en día, pois a día de hoxe o regulamento que ten que desenvolver esta lei aínda non está aprobado de forma definitiva. Está en tramitación. Será ese regulamento o que detalle os aspectos técnicos e marque os prazos exactos de implantación da factura electrónica no ámbito B2B, é dicir, entre empresas e profesionais. E cando será isto obrigatorio? Pois cando se publica a orde ministerial que fixe esa obriga. É aí onde entran os prazos. Que esos prazos sí que os temos claros, vale? Os prazos que son para as empresas que facturan máis de 8 millóns ao ano terán 12 meses para adaptarse a partir da publicación desa orde, e o resto de empresas, é dicir, as empresas e autónomos que facturen menos de 8 millóns disporán de 24 meses para facelo. Xa falaremos despois dos prazos, vale? De máis prazos todavía. Entón, é importante que non confundamos factura electrónica coa solución Verifactu. Son dúas cousas distintas, aínda que ambas teñen que ver coa facturación electrónica. Sí?
Factura electrónica inclúe no seu ámbito obxectivo todos os empresarios. Verifactu exclúe os radicados nos territorios forais, por exemplo. Sí? Navarra e demais teñen outra solución. Factura electrónica afecta as operacións B2B, sí? Mentres que Verifactu refírese a todas as operacións. A factura electrónica inclúe só facturas completas. Verifactu inclúe a todas, de acordo? Completas como simplificadas. Verifactu impón requisitos técnicos aos sistemas informáticos de facturación, a obrigatoriedade de conservar os rexistros. Vale, factura electrónica impón a emisión, transmisión e recepción. Fijaros, a factura electrónica emitimos, transmitimos e recibimos entre empresas esa factura. De acordo? Bueno, un par de aspectos máis que non é o xeto hoxe entrar en nos requisitos de factura electrónica. Que máis? Vale, máis cousas. Prazos, ahora sí, prazos para que marca o Real Decreto, este xa é outro Real Decreto 254 de 2025, que marca que afectan aos implicados con Verifactu. Comezamos polas empresas e profesionais que deben adaptar os seus sistemas informáticos para poder emitir facturas co novo sistema. Vale? As empresas obrigadas ao imposto de sociedades, é dicir, a maioría das sociedades mercantís, sociedades anónimas, sociedades limitadas, teñen de prazo ata 1 de xaneiro do ano 2026. Este é o prazo que teñen marcados para ter os seus sistemas informáticos de facturación, vale, adaptados a 1 de xaneiro do 2026. O resto de obrigados tributarios, máis ou menos, vale, autónomos, profesionais, entidades non suxeitas ao imposto de sociedades, teñen de prazo ata o 1 de xullo do ano 2026. E os fabricantes e distribuidores de software, que son os que nos suministran os programas informáticos de facturación, deben ter listas as súas versións adaptadas antes do 28 de xullo deste ano. Isto vai permitir que as empresas e profesionais, os autónomos e autónomas, poidan comezar a traballar co novo sistema a tempo de sobra. Vale? Por último, tamén a Axencia Tributaria ten o seu propio prazo. Deberá ter operativo o servicio de recepción de facturas Verifactu antes do 28 de xullo de 2025. E ollo non perder de vista dous fitos que de momento poden verse como moi lonxe, de acordo, vou falar a futuro, pero tamén nos van a afectar. Que nos vai afectar? O que xa acabamos de comentar, no ano 2027 entrará a facturación electrónica B2B obligatoria en España, é dicir, que entre empresas vamos a ter que remitirnos, o PDF vai pasar á historia, vale? E as facturas van ser todas electrónicas. O PDF será un soporte documental, de acordo? E pouco máis. A partir do ano 2027, moi probablemente todas as empresas estarán obrigadas a emitir e recibir facturas electrónicas as súas relacións, con ese prazo que falamos antes, de acordo? Que teremos ese ano ou eses 2 anos para adaptarnos. Esta medida promovida pola Lei Crea e Crece ten como obxectivo impulsar a digitalización do tecido empresarial, mellorar a eficiencia na xestión administrativa e, fundamentalmente, combatir a morosidade e o fraude fiscal. Realmente eses son os principais obxectivos, aínda que non o digan. Para adaptarse a esta nova exigencia legal, as empresas deberán incorporar solucións tecnolóxicas que lles permitan emitir, recibir, almacenar esas facturas electrónicas con as mesmas garantías de sempre de integridade e seguridade. A máis longo prazo, a partir do ano 2030, isto ven pola Unión Europea, a facturación electrónica entre empresas será obrigatoria en toda a Unión Europea, vale? Segundo as liñas marcadas pola Comisión. Entón, esta armonización busca crear un sistema común de facturación electrónico que simplifique o cumprimento do IVA, reduzca o fraude fiscal e facilite todas esas transaccións cada vez maiores entre os países do mercado único europeo. De acordo? Vale, entón, non confundamos. Temos tres cousas. A lei Crea e Crece que di que hai que facer,
Vale, todas as empresas deben intercambiar facturas electrónicas entre elas. Eu teño que emitir facturas electrónicas e recibir facturas electrónicas en relación con outras empresas. Verifactu di como debe ser o software co que se fan as facturas. De acordo? O programa que uses para emitir facturas debe cumprir cunhas regras que están establecidas no Real Decreto 1007, vale? E establecer esa garantía de seguridade que subxace de trazabilidade, de acordo, de inalterabilidade de todo o proceso. E facturae, e hai outros, vale, din que formato se intercambian, de acordo. O regulamento da lei Crea Crece aínda en desenvolvemento final, como xa dixen antes, especificará os formatos válidos para ese intercambio B2B, vale? Que esperamos que un deles sea Facturae, vale? Pero hai outros estándares europeos como o VL ou CII, vale? Para garantir esa interoperabilidade entre os sistemas, de acordo? Necesitamos ese estándar que se cumpla entre todos, vale? Conclusión final, xa para rematar. Se aproveitamos ben os nosos programas de facturación, podemos gañar eficiencia, aforrar tempo, reducir os erros na xestión diaria. E queremos lembrar unha idea clave. A factura electrónica non deberíamos vela como unha nova exixencia legal, só senón que conleva unha oportunidade real para mellorar os nosos procesos. Eso sería o ideal, vale? Coa lei antifraude, a lei Crea Crece e o regulamento Verifactu enriba da mesa, estamos nun momento importante para poder digitalizar, vale, son a veces que necesitamos para digitalizar e automatizar os procesos de facturación dunha vez por todas, vale? Deberíamos tratar de converter esta obriga nunha vantaxe competitiva. Así, da man das ferramentas axeitadas, calquera empresa podería dar ese salto adiante en control, transparencia, productividade. De acordo. Hasta aquí o webinario de hoxe de introducción a esta Verifactu, vale? Seguro que temos algunhas ou moitas cuestións no chat. Nesta ocasión, como comentaba Sergio e como comentaba Mónica, se os parece ben, vamos a recollelas como se foran fax e preguntas, iremos contestando todos, por seguro que unhas sirven para contestar varias dudas que teñan as persoas ou as empresas. Nos próximos días vamos a facervolas chegar. Antes de rematar, quería ensinarvos que tendes na oficina, como vos comentaba ao principio, na página da Oficina Económica de Galicia, .xunta.gal, tendes aí para solicitar asesoramento, tendes todos os ámbitos de asesoramento nos que vos podemos prestar axuda, vale? Desde financeiro, de fomento de negocio, en operacións, en persoas, entrades dentro de cada un deles, podedes ver. Solicitar o asesoramento é sinxilísimo, facer clic, solicita asesoramento, buscamos en que ámbito necesitamos que nos axuden, vale? Cubrir os vosos datos mínimos, vale? O CIF e o voso nome, tampouco é pedir moito, vale? Un teléfono e un email, obviamente, para contactaros. Super áxil e sinxelo.